Moi boas a todas e todos. Hoxe imos presentar unha nova sección chamada Actualidade Política, na que informaremos da actualidade da nosa vila a través dos plenos municipais. O primeiro tema que imos tratar é o dos salarios dos membros da Corporación Municipal. Tra a investidura do 17 de xuño, o primeiro pleno extraordinario celebrouse o día 27. Despois dunha legislatura dun goberno BNG-PSOE na que o PP se encargou de criticar reiteradamente os altos salarios da alcaldesa dos concelleiros e concelleiras da corporación, o propio Partido Popular, encabezado pola xa coñecida da nosa vila, Nava Castro, propuxo unha subida destes, na que foi a primeira contradición dos populares nesta legislatura. Boa tarde a todos e a todas. Comeza forte Nava esta legislatura. No debate nos decías que eras liberal, pero liberal cos cartos das demais persoas, evidentemente. Por si, para refrescar a memoria. Tenente alcalde e concelleira de Economía e Facenda e Servizos Sociais, deputada autonómica no 1998, alcaldesa no 2000 a 2003, deputada no Congreso 2008-2009, directora xeral primeiro de Comercio, logo secretaria xeral de Turismo, posteriormente nomeación de directora xeral de Turismo, e do 2023 alcaldesa. Para ser liberal, disimulas bastante ben. O que traes hoxe aquí é, a proposta que traes hoxe aquí é subir o salario dos 45.000 euros que cobraba a anterior alcaldesa, que apontarías en común, xa me parecía excesivo, a 56.000 euros. Si traducimos isto en termos para que todo o mundo se dé a conta, é cobrar 4.700 euros ao mes. Demostras que o que vos interesa é algo máis que facer política, sino que é encherse os petos. Para ser liberal, e se a tua ideoloxía é verdadeiramente liberal, a nosa é de xustiza social, creo que deberías de darlle un repaso ao que significa o neoliberalismo para axustar o teu salario e para argumentar por que mereces cobrar 56.000 euros ao ano, é dicir, 4.700 euros ao mes. A nosa proposta é clara, estaba no noso programa electoral, a defendemos durante a campaña electoral e a seguimos defendendo agora. Nos propoñemos que todos os cargos públicos cobren 2 veces o salario mínimo interprofesional, o que significa 30.200 euros ao ano. Isto significa que se as políticas do Estado van mellor e se sube o salario mínimo interprofesional, o salario dos cargos públicos tamén subiría. Neste primeiro pleno non houbo consenso. Por iso mesmo, o día 20 de xullo celebrouse un segundo pleno extraordinario con fin de solventar as diferencias. Por a nosa parte, reiterar, creemos que vamos a ser a única forza que vote en contra deste acordo. Vamos a explicar por qué. Xa explicamos outro día que nos parecía lóxico e lexítimo que os cargos públicos cobrasen 2 veces o salario mínimo interprofesional. Ademais, seguimos co mesmo déficit que xa topábamos na anterior proposta e que vai haber unhas áreas que sí cobren e outras áreas que non cobren dedicación exclusiva. Para materializar o exemplo, por exemplo, a área de benestar social e igualdade va a estar en mans dunha concelleira que non vai a ter tempo en exclusividade para dedicarlle a esa área. Estamos falando de traballar coas persoas máis vulnerables do noso concello, unha área que ten un traballo inxente, que ben coñece este grupo e que consideramos que non pode ser considerada unha área de segunda. Outro día reflexionábamos Nava sobre por que é xusto ou non é xusto cobrar 45.000 euros ao ano. E eu fixen unha tarefa que calquer veciño, calquer veciña pode facer, que é ir ao Instituto Nacional de Estadística. En Pontareas, o salario medio, que non mediano, o medio, é de 23.000 euros. Ademais, si sacamos os datos por xénero, temos 21.000 euros que cobran as mulleres e 26.000 euros que cobran os homes. Unha forza política que se nega de forma sistemática, por exemplo, a subir o salario mínimo interprofesional a xentes traballadoras do noso Estado, ven aquí con unha proposta que a nós non nos parece de todo digna, ni de todo decente. Un partido político que leva anos cuestionando os dereitos de clase traballadora, que leva anos dicindo que os traballadores e traballadoras deste país teñen que cobrar salarios que non lle permiten chegar a fin de mes, ou se trae aquí unha proposta para que a alcaldesa cobre 45.000 euros ao ano. Eu fixen un barrido, e para que nos fagamos unha idea, este é o salario medio. O salario mediano, é dicir, o salario máis habitual en Pontareas é de 19.800 euros. É dicir, menos da metade do que proposte cobrar. Entón, sería interesante facer unha reflexión, porque despois a dignidade política, a desafección que hai coa clase política, quizáis pode vir por estes xestos. Oxe a oposición vai a permitir que a alcaldesa cobre 45.000 euros. E isto non se axusta á realidade do noso povo ni á realidade da nosa vila. Temos que reflexionar sobre isto. Temos que reflexionar se é xusto ou non é xusto que a clase traballadora do noso país cobre de media 23.000 euros e hoxe vayamos a aprobar que a alcaldesa cobre 45.000 euros, é dicir, 22.000 euros máis. Si queremos, de verdade, defender a clase traballadora, que por eso está Pontareas en Común aquí, para defender os intereses da clase traballadora, da nosa clase, da clase que levanta este país, é para iso. Finalmente, Pontareas en Común resultou ser a única forza política que votou en contra desta proposta de subida de salarios, demostrando unha vez máis que é a única forza comprometida cos valores da xustiza social.